Esforzar moito, porque o produtor é o primeiro que se levanta polas mañás cando va a estar en rodaxe e o último que se deita polas noites. É dicir, é esforzado, pero cando as cousas despois funcionan, e solucionaches todo o que tiñas que solucionar no día e as cousas saliron ben, e chegaches, cumpriches o teu objetivo e foi gracias en parte ao teu traballo, pois é satisfactorio, non? E despois a ilusión, porque tens que ter ilusión por seguir aí, tenche que gustar, non? Ten que ser algo que se guste. Eran as persoas que poñían os cartos, para entendernos, que financiaban, ou que buscaban esa financiación para facer ese proxecto. E que tiñan tamén decisión sobre, un pouco sobre todo. Eran como os propietarios do proxecto. É dicir, vos aquí non tedes un produtor executivo, tedes directores de produción. Non hai produtores executivos, porque é unha cousa que facedes vos, como cooperativa de compañeros de clase e amigos, facedero entre vos. Pero se houbera unha directora executiva ou un director executivo, tería decisión tamén sobre aspectos artísticos e sobre aspectos de todo tipo, porque ao final os cartos son deles, ou conseguiron dos encuadres, de decidir cales son, digamos, os encuadres, os movimientos de cámara, é a jefa de todo o que pasa na cámara. Pero non é a que se encarga de gravar, que pode ser tamén. Nadie vai preguntar o que está facendo ese señor? Eu vou falar sobre todo dunha parte fundamental dun rol do director que é cos actores. Tal vez é a relación máis complexa ou máis común, as outras tamén poden ser moi complexas. Depende do tipo de, por exemplo, nunha ópera esta e os músicos poden ser moi complexas. Creo que na ópera, digamos, os actores e directores a veces é máis sincera, tamén depende do tipo de trabalho. Entonces, o rol de director cos actores é crucial e a veces como decirlo de un xeito. Tal vez o director moitas veces deixa traballar aos escenógrafos, escolle un escenógrafo, o escenógrafo lle fai unha proposta e o director dice, bueno, pois me coincide ca visión, ou non me coincide ca visión, debíamos modificalo de outro xeito, ou o escenógrafo dá outro tipo de razóns que acaban modificando a visión inicial do director. Pero eu creo que en todas as demais, os diferentes asentes que intervenen na ópera son máis libres. Eu creo que un técnico de luces ou un xefe de iluminación se sinte libre a hora de definir que tipo de iluminación vai a darlle a esa ópera. Simplemente lle fará unha proposta de director e o director dirá, sí, me vale, pero tampouco vai a ser algo controvertido. Ahora, cos actores, esa relación é máis diaria e pode ser, os consensos son, digamos, que necesitan de máis enerxía, de acordo? Aquí está como a maior parte da chicha sempre só estar entre o director e os actores. E para que tenades en conta o que pasa entre un frame, entre un fotograma e outro, podemos atribuir a tres cousas. Unha é un libreto. Hai un libreto que dice algo, un guión, non? Que dice que están dicindo eses actores nese momento. Pero despois está tamén un director, de acordo, que interpreta cos actores ese guión e dice, ten que pasar isto. Ao mellor o guión non dice exactamente como se ten que comportar ese actor cando esta artista toca, non dice exactamente como se ten que comportar ese actor. Probablemente isto pode ser unha decisión ou do director ou dos actores. Un actor fai unha proposta e dice, bueno, un guión dice isto, pero eu, cando esta actriz me fai isto, entendo que o meu personaxe debe actuar así. De acordo? E esa relación entre director e actor, é dicir, que é o que fan os actores encima do escenario, pode vir por decisións do director ou pode vir por decisións dos actores, que dicen, eu entendo que o meu personaxe é este e entendo que eu debería interpretarlo así. Con cara de roxo. Se vi algo que se expresaron con xentes fan tanto na cara como no corpo. Queres que ten que ver con escoitar? Escoitar é alguén, a quen escoitas aí? A
ao guionista o director o que te está dicindo como é o texto, como é o guión e que ti tens que interpretar a través de eso. Escoitades o guionista? Eu, en casi todas as obras de teatro, por exemplo, todas as obras de teatro en Galicia que coñezo, que se puseron en escena nos últimos 5 anos, casi nunca estaba o guionista. Hai veces que o director chama ao guionista para preguntar unha dúbida, pero casi nunca nin o director escoita ao guionista, nin os actores escoitan ao guionista. O que escribe o texto probablemente non vais saber nada dele. Vai escribir o texto, pode aparecer. No teatro alemán hai veces que os guionistas sí que van ao... se xoga moito máis, non, co guionista. Incluso hai veces que se fan adaptacións e esas adaptacións se coordinan co guionista e o guionista muitas veces está nos ensaios, pero non é o habitual, sobre todo no teatro español. No teatro inglés tamén, pero en España non. En España un guionista, un dramaturgo fai un guión e ese guión despois cada quen o director o colle, fai a súa interpretación dele e os actores tamén fan a interpretación dese guión. Vos non ides a escoitar probablemente aquí o guionista, a non ser que pues, veades por tendencias máis un poquinho diferentes a español. Plas irá onde veo o poquís antes. E esta rapaza empezaría con plas para todos. Se alguén quere cambiar o sentido, pode dicir please. E empeza a cambiar o sentido outra vez e todos tenemos que dicir please para outro lado. Sí, lo veis? No, venga, adelante. Hay que decir please, hay que decir please. Más rápido, más rápido. Eso. Pero no se iremos A ver, hay que estar atentos. Hay que estar atentos a ver quién se mueve. Mirade, pero creo, verdad, José María, que non podedes falar. No. Aquí non hai consignas, O que non? podedes facer é observar. Claro. Eso sí. Consignas, fora consignas. Para atrás, todo o mesmo tempo. Cuidado, todo para atrás, esperades un para un, por lo menos. Atrás. Vale. Nos temas que fuchedes barallando para esta ópera, que era sobre todo relacionado coas máscaras, non? Habíamos entendido, polo menos nos dixeran. E entonces, pensando coas máscaras, bueno, pues proponemos unha escena e vendo os roles que anteriormente xa explicábamos a mañá, de productor e de director, pois eses roles os asumiría agora algúns de vós e os outros irían todos actores. Entonces, agora eu creo que Suso pode escoller quenes son os productores para que Suso lle dé unhas indicacións das necesidades que ten producir esta pequena escena, que non temos por Que son poucas. van a ser pequeniñas, e eu, os que queráis ser directores, vos explico en que consiste. Eu sería neste caso o guionista e vos seredes os directores cos resto dos actores. Xa vos explicará ahora en producción, Suso, el detalle que temos aquí apuntado, pero vamos a necesitar un paraugas, porque a escena que nos vamos a plantear é bastante sinxela. Necesitamos uns protagonistas que vai ser unha especie de cabalo, que se somos capaces de facer aquí, que vai levar un paraguas, non? Un paraguas e os movimentos de cabalo vamos a ser un grupinho de actores os que pagan isto, o sea, que ir pensando os que queredes facer de cabalo. A ver, vou anotar. Recordo, apunta aí quen quere facer de cabalo, vamos a ter un cabalo. Alguén que ten que quedar aquí por si hai alguna necesidade. Ah, tú quedaste aquí, entonces. No, primero, para que se después
pola parte artística que funcione o que estáis preparando. En todo caso, pedirnos a nós outras necesidades que poidades ter. Vale? Non sei se se vos ocurre algo máis que poidéramos necesitar. Vale, pois entonces nós vamos nos poñer a buscar esas cousas e telas preparadas. E vos con eles vais ir preparando cada parte do reparto, digamos. Os autores que van facendo unha cousa, doutra e outra. Vale, pois eu creo que o grupo do cabalo ten que ser desintereses porque iso aquí que necesitamos. ¿Qué sois? Con bandas sonoras, si queréis, así directamente. Como la banda sonora de Pablo Bandas, que como banda sonora. Por ejemplo, lo que non queremos é unha canción de radio ni nada parecido. Pero teñemos que Temos dous directores de canto de amigas. Bien, temos dous directores e un axudante de dirección. Cuanto menos grande. Estamos perdidos. Entonces, vos van a indicar os directores como organizamos, en que consiste a esto. Vos van a explicar en que consiste a escena y cómo tendréis que interpretarla. Adelante, director. Vosotros sois unos niños que van andando por el campo, así, ¿no? Y sois un grupo de asustados y de valientes. Entonces, veis, escucháis un ruido de caballo así, y os asustáis. Pero no los valientes, son los asustados. Entonces, los valientes tienen los asustados que se vayan por una esquina y nosotros nos quedamos aquí para domar los caballos. Entonces, los asustados se van y se quedan los valientes y se ponen a tranquilizar el caballo. Y entonces el caballo va a decir, y va a estar muy relajado el paraguas. Entonces, cuanto más se tranquilice con el paraguas, va a estar más calmado. Entonces, luego los asustados se van a juntar con los valientes y le van a quitar el paraguas al caballo. Ya está, ¿no? A ver, ¿sabes cuántos directores dando moitas indicacións ahora mismo? Tenéis que hacer el ruido de los caballos. Sí, así mira. Haciendo play, como si yo estuviera hablando con alguien. Y entra un caballo, vosotros os asustáis, os vais para allá. Sí, unos para allí, claro, uno para allá. Se dispersáis. ¿Collemos collino? No, sin querer, pues no, tampoco os vayáis todos para allá, porque os valientes hacen como eso y van pidiendo un caballo aquí. Pois cerra a porta e lo demais. Teño unha pregunta, e cando lle dan? A música cando de acción, director. Sí, claro, cando... ¡Action! Claro, como entra o caballo